A navalla protagoniza as ventas na lonxa de Aguiño. A especie mantén os bons prezos na rúa local, alcanzando máximos de ata 15 euros o quilo. Logo dun verán produtivo, grazas á boa campaña de Percebe, os profesionais de Aguiño manteñen agora a actividade con unha especie que está a dar o do de peito na zona, a navalla. Os mariscadores seguen a extraer este bivalvo que segue aberto nun momento no que as grandes especies de Aguiño están en veda. A navalla está se levando tamén a cabo moi ben, está tendo uns bons precios relativamente bons, que está ao mellor sobre 14-15 euros a máis cara e baixa 10 ou 12 ou 10, máis ou menos de media, estará 10 ou 12 euros de media, entonces é unha moi boa media, porque agora tamén, digamos que o verán acabouse e rematou, non hai eses precios e en cambio estáse mantendo bastante ben, e o recurso da navalla pois tamén é un recurso de que prácticamente todo o mundo está collendo o seu tope. Unha especie que segue a responder nun momento no que o marisqueo está a ser moi frouxo nas concesións do pósito. Todo o contrario que a ameixa, porque estamos traballando nunha zona que está moi debilitada, con moi pouca ameixa, e sabemos que non é unha cousa moi boa, non estamos facendo moi ben, pero bueno, son tomas de decisión que se toman no seu día e hai que ir pouco a pouco pois tirando e mellorando. Sendo ademais a navalla un recurso que os profesionais poden extraer ao longo de case todo o ano. Porque a navalla xa non depende dunha época en concreto. A navalla pois ten uns días específicos, como ten no seu caso, por exemplo, o ourizo, entonces claro, tendo eses días determinados, tantos días para traballar no ano, pois o que son os navalleiros ou máis ben o que a agrupación de mariscadores, no noso caso, pois toma a decisión e abrir unhas zonas e oitos alternándoa según haya recurso e máis según se pode ir a traballar, que sean zonas máis accesibles ou menos ao mal tempo. Entonces, de aí que a navalla pois levase bastante ben. Os profesionais contan tamén con outras alternativas á navalla e o marisqueo ou ter a alternancia de artes nas súas embarcacións. En cada permiso noso de embarcación que sea de aparellos de palangre ou de nasas, calquera socio da cofradía tanto de Aguiño como de outro sitio, pois ten unhas alternancias ás que poder alternar o que é para poder ir millor ou peor dependendo das ganancias o que lle compense máis, e temos que adaptar un pouquiño tamén a eso, porque senón o que é o rendimento que vayan a dar e o que temos nos recursos específicos, pois cada vez vai a ir a menos.